Para mí un valor es poder defender a democracia, es poder defender a democracia. Entonces, si me permites, sí, sí, digo, porque puedo es que acabar, sí, tempo, puedo acabar pero... o argumento, sí, sí, claro. Cando, podemos volver cando que irá. A ver, creo que xa prorroguei dabondo non falar de pirolos nesta cangle. Os pirolos son o piar fundamental da sociedade heteropatriarcal na que vivimos. Acostumados a ter canto privilexio social se poida ter, son seres que nunca tiveron que pretexerse nada na súa existencia, quitando medirse os pirolos cando tiñen 12 anos. Debido ao movilismo da súa concepción social, cada vez que ven algo que lle desbaraxusta un pouco o panorama, entran en cortocircuito de vergonza allea e empezan a facer o que mellor se lle dá, decir parvadas. Moitos son os exemplos que poderíamos enumerar este tipo de individuos, pero seguro que xa conocedes a uns cantos. E tampouco quero que os ofendiditos pirolos me veñan despois a foder a cabeza e así. Este espécimen tamén ten un esquema comunicativo moi particular. E hoxe vou dar unha pequena guía cos recursos comunicativos que máis emprejan para manter o seu estatus. O primeiro recurso que vamos tratar é o absolutismo. Isto é así porque sempre foi así e sempre será así. E xa está. A ver, isto ten sentido tendo en conta que o mundo está feito para estes seres. E nunca aprenderon máis que o modelo básico reductivista que representan. Esta postura faise máis presente cando aportas argumentos en contra da súa visión. No, no, me está. Os catalanes queren independizarse polo caso, no, que todo o mundo sabe que son uns amarrados. Pero a ver, é un conflito social nacional de centos de anos, con matices colonialistas... Que é polo caso, joder, non me está todo bien que xa sei que pasa moito. É polo mundo caso, hostia. Seguimos con ignorar a interlocutora. Obviamente, como pirolos, están acostumbrados a estar no cumio da razón. Polo tanto, a non ser que recoñezan que o interlocutor e outros seus especímenes non se molestarán en escoitar porque non é un humano con razón completa como eles. A parte, que o mellor falle replantear algunha minúscula parte da súa concepción. E que puta prejisa andar a pensar algo fora do discurso heteropatriarcal? Despois de escoitar os argumentos cos que lle contradija a súa postura, volverán a repetir exactamente o mismo porque obviamente non se van a escoitar. Eu, nestes casos, optaría por decir directamente «Quedme coitar, puto pirolo». Tras isto, ven a interrupción. Estas son técnicas que se herdan desde a infancia. Pero se eres unha persoa respetuosa e tal, aprendes a omitilo. Por consideración a outra xente e para non deixarte en ridículo a ti mesma. Pero, bué, eso do respeto e do sentido do ridículo, os pirolos levan o mal. Polo tanto, cada vez que teñen a oportunidade de interrumpir o teu argumento e volver a decir unha outra vez o que estaban dicindo, pois fano. Así, aparte de calarche, fan que perdas o fío da túa argumentación. Para min, un valor é poder defender a democracia. Con é poder defender a democracia. Entón, se me permites, sí, sí, digo, porque podo es que acabar, sí, tempo, podo acabar pero... o argumento, sí, sí, claro. Cando podemos volver cando que irade. Seguimos con deixarche quedar como unha histérica. Aquí xa entramos no terreo de vergonza allea real. Cando ven que a súa opresiva e reductivista liña argumental non se sostén, o individuo comeza a artellar o discurso vexativo, comezando a redirixir o seu discurso a acusarche de feminazi, independista, etarra, delusionaria, engreída, opresiva da diversidade. Calquera cousa, calquera adxetivo que se lle ocurra que poida ir mínimamente contra o discurso heteropatriarcal que defenden, pues lánzalo a ver si cola. Ahora yo os voy a decir nada, que es todo el machismo. Tranquila, muñera, hablando por eso, que estamos a hablar mamáis, hombre. E por último, tenemos a descalificación. Aquí se chejamos ao punto ácido de especialidades pirolas. ¿Qué argumento más infalible que chamarche puta porca parva do carallo? ¡No tes ni puta idea, chochista de merda! Este tipo de recurso vese moito cando se entra en temas políticos. O chefudo ese, colezas, que quere que os que temos algo y odiamos a vosotros. Ay, sí, o Sinzo ese vaya a desgastar a Jora que está en la cárcel. Mira la morga esa, que seguro que tenga mucho sustituto cheo de ferro. Seguro que no hay ningún afado, hombre. ¿Quién va a poder a esa morga? Bueno, espero que vos parecer educativa esta guía do que esperar por si vos aventurades a tratar con estos especímenes. A ver, hay que tener algo de paciencia. Que no todo el mundo nos ha aprendido. Y aparte que os collos pesan moito y no deis empezar bien. ¡Hala, abures! ¡Abures, chuses! La democracia, con Bildunas, es poder defender necesaria. A democracia, permites, sí, sí. Digo, porque puedo es que acabar, sí, tempo, puedo acabar pero... o argumento, sí, sí, claro.